Entre dúas terras. Ola, xente, moi boas. Estamos aquí entre dúas terras. Eu son Carlos Cernadas e acompáñame, como non, o animal, a lenda, o ser legendario, o barbanzón extremista, o espírito inequívoco, o deus dos montes, o señor dos vals, Marco Rodríguez. Que tal? Que tal? Moi ben, eu moi ben. E ti que tal? E a xente que nos escoita que tal? Bueno, non a vamos a oír, pero deducimos que Yeah, van contestar o que contesta todo o mundo ainda que este mal. yeah, Ben, van contestar ben. yeah, genial. Sí, eu oio a xente contestar. Sí, sí. Em, Semana pasada non che gardo ningún rencor. No. No. Joder, que No, suerte. no. Hostia, vaya, que suerte, ese que suerte es sarcástico. Estuvo guai, estuvo guai. Bueno, eso, quería agradecer a xente que hubo moitos comentarios e tal, moi extensos Sí. a ver, está claro que era un tema que iba tal. Houve xente que tú estes de acordo con Mackenzie, xente que estes de acordo comigo, da igual, o rollo é ter conversación, era máis. Eh, e bueno, eu teño que decir que se hubo algún tipo de lío, a culpa é de Mackenzie. Eu vou botar a culpa a el, así de simple, porque Reventeiche o programa. eu estaba totalmente en modo informativo e cultural e pedante. E Mackenzie dixo, pues a mí non me gusta que nos vas non sei que. E aí empezou o lío. Sí, pero Entre os bueno, Mackenzie, xa non só eres polos un comentarios demonio. o que a xente que interactuou comigo pola rúa o sea, o debate continuou incluso sin estar odiando, o sea que Oh, no jodas. discutiron o sea, entre xente que nos comentou, discutiron entre eles. E depois tamén houve unha persona que me dixo que lle aburrimos. Certa Espera, persona que lle con un Focus rojo. pero espera, espera unha cousa. Unha persoa que lle aburrimos en xeral ou que lle No, aburrimos que lle aburrimos nese podcast en concreto. Bueno, en xeral, se lle en preguntas, seguro que serio? di que sí, pero escoitanos habitualmente. Pero el ten un For Focus, non? Rojo. Vermello. Vermello, vale, sí. Vermello, Sí, vermello. creo que creo que a xente con For Focus vermellos Xa. necesitan un nivel de entretenimiento tipo Xogo de Tronos, senón non lles vale. Pero bueno, eso que foi unha charla moi amena. A ver para cando a próxima. Na segunda parte que quedastes a medias no podcast. Pois, se che a verdade xa nin me acordo. Claro, Dixes, porque en dixes realidad que che quedaran 3 temas por falar. sí, bueno, xa en outra ocasión. Outra cosa. Xa hai mil historias aí. Pois, eso queríache contar hoxe que, bueno, xa o sabes, obviamente, que fun a ver a Scorpions. Aquí, bueno, antes de eso, jódeme un pouco o feito de que, claro, eh, como eu vivo en Londres, nós facemos este podcast, ti pois andas pola calle e a xente che fala. A Ah, min xa. non. A min non. Que conste que os vexo pouco, pero xusto cadrei un día Síntome discriminado. que che manden xente que nos escoitades, mandadelle a Carlos as vosas impresións, home, tamén por WhatsApp, que tedes o seu número. Bueno, igual, pero con cuidado, que eu son unha persona sensible. Ou podemos unha semana, un par de semanas, o sea, nos cambiámonos as vidas. Eu Eu vou vou ali para á Londres. ferretería e ti vas aquí e das clases de guitarra. Bueno, E xa está. pero aos básicos aínda me podo defender dándolle clases. Pois ti te lo mellor que a min, porque eu de ferretería Xa. sei o mismo que de, non sei, de japonés. Igual. Pois eso, Scorpions. Que tal? Scorpions que é cando fixemos o top emocional puxémoslo nalgún dos nosos top, sí, non? Ou non? Porque a min estañaríame que eu non o puxera no meu top 5 emocional. No meu non o puxen.
A ti xa non me acordo. Extraño, a min extraño que eu non o Fai puxera, 14 capítulos, polo menos, deso. Imán, xa levamos 14. Bueno, a ver, non sei, ahora non nos vamos a acordar se puxamos ou non, pero o que está claro é que tanto ti como a min o temos no top 10 fijo, porque hasta fai moitos anos estuveramos a punto de ir a Lisboa cando éramos É verdad. 18 anos ou así, alrededor deso. Estuveramos para ir a velos, ao final non fomos. É Bueno, verdad. tuvemos a suerte porque Scorpions é un grupo que ten moitísimos anos xa, 70 e pico. E tuvamos a suerte de que eu pude velos o ano pasado e ti este día. Co cual, eso, quería intercambiar impresións contigo porque supoño que, o sea, ten que ser unha cousa similar. Bueno, primeiro, grupo telonero. Telonero, que chamalles teloneros, cuidado. Stream. Ti cando viches a Scorpions tocaban Stream tamén? No, tocou unha banda de Galicia, de feito. Ai, sí. Sí, Quenes? non me acordo agora o nombre, non me acordo. Hostia, unha Pero banda molaban, galega... Unha banda Molaban. galega que telonea No, Scorpions... espera, no, é que eran unhas... Hostia, Eran unhas pero teñen tías que ser tocaban coñecidos. metal. No, unhas tías que tocaban hard rock. Espera, vou buscalo para non quedar mal. Unhas Sí, tías sí, que sí. tocaban hard rock, tío. Mais molaban, que vino con Ana e tal. Molaban moito. Hostia, é que os teloneros de Scorpions non a coña. Seguro que é un grupo galego? No, xa dixo, estou confundíndome con outro concerto ao que fun. Ah, vale. Xa me extrañaba moito. Jova, eu creo que hasta se empecé a seguir en Instagram daquela. Non por menospreciar a música galega, non para nada, sino porque non nos fan puto caso. Entonces, básicamente por eso. Thunder Mother chamábanse. Thunder Se non me Mother. equivoco era un grupo sueco que agora o hilo xa... Thunder Mother. Thunder Mother. Sí, é un grupo sueco. Buah, pues, Cañeras, Cañeras un montón así, Hombre. en plan hard rock, metal, todo tías. Moi guai o grupo. O sea, Recomendado. Thunder Mother, Madre Trueno. Algo así, Sí. o qué? Sí. Mola. Vale, entonces dixeches que esas cañeras e guai, non? Moi guai. Vale, pois eu teño que decir que Stream para que non o sepades, claro, unha movida, porque Stream son famosos por More Than Words, pero en realidad é un grupo de hard rock. Eu tiño moitas ganas de velos, non porque eu siga moito, o sea, non coñezo moito a trayectoria, nin escoitei álbuns enteiros deles, pero claro, o guitarrista que é Nuno Bettencourt mola moito, o sea, é un... A ver, el estuvo de guitarrista con Rihanna, tamén, é un guitarrista de rock top, o sea, do mundo, sin duda. Pero, vou che dicir unha cousa, a min aburrironme. Eu, que non me podo creer que este dicindo isto, pero é que, quero dicir, tocaban de puta madre, a ver, joder, e se movían e tal, non eran uns... Non me aburriron no sentido de que... Pero é que as cancións non me fan nada de tilín, sabes? O sea, son como cancións como moi ben feitas, pero non me parecen nada originales, non me parece nada... E despois, claro, é todo guitarreo. E eu vouche dicir, eu entendería que unha persona... Porque a min... Porque hai partes que non ten curso pon a facer un instrumental ca acústica, se pon a facer un solo de non sei que, e claro, a min como guitarrista mólame. Pero entendo que hai moito público que estaría aí un pouco... Xa imagino. Sabes? Bueno, tamén é verdad que o oído de teloneros tampouco, sabes, non teñen toda a parafernalia que despois tiña Scorpions, porque Scorpions tiñan as cámaras, as pantallas, bueno, e as proyeccións que se iban poñendo detrás e todas esas vainas, pero non sei, o sea, pareceume uns tíos que tocan guai e que teñan as súas cancións e tal, pero non prepara, o sea, non é un concerto moi preparado. O sea, eles tocan un setlist e fuera. Xa, O sea, supoño que xa, sí. O sea, non, e eso, non sei, non... Jódeme, pero é a impresión que eu tuve de Stream. E
E si, non estou dicindo que streams sean malos, nin que non me gusten, No, pero non en estou, eu directo... non entendo así tampouco. No, pero... Porque... cousa que digas, pues o mismo mola en stream, pues me parece moi ben. Entonces, eso, stream, pues... Despois, antes de comentar do Scorpions, eu vinos ao lado de Wembley, obviamente no Wembley, porque eso é un pouco locura, pero en Wembley hai ao lado hai unha ostras, está Kensi aí, tú sabes. Pobrillo. Bueno, hai unha sala que non sei para canta xente hai, pero non sei, ao mellor 20.000 personas, poñe. Ou así. Eu non creo que huberas 20.000, pero bueno, mellor, a ver, eu diría que máis de 10.000 había, aí non se movía nadie. A media de edad era 50 anos. O sea, vaya tristeza, pero tristeza no sentido de que e lanzo tamén outro tema ao aire e que a xente opine, bueno, que non sei, igual é un pouco tonto ou recurrente, pero claro, eu vexo eso, o sea, un grupo de hard rock joder, de renombre mundial que, a ver, teñen 70 e pico anos, o sea, están facendo non lles vai quedar tampouco moitísimos anos máis. No, claro. Si a xente... Dixeches algo? Porque... No, claro, eso, Ah. estaba muteado, perdón, por la tos. Intento que fluya o podcast. Vale, Nada, vale. dicía que no, claro, non lle queda moito para tocar. De vida Claro, espero que pois- lle quede moito, pero para seguir aí a pé do cañón, pois... Pois, eu o que digo é... claro, si eu vou a un concierto de rock destes, de un grupo así potente, e o que vexo é xente de outras generacións... O sea, se xa da miña xeración casi non vexo a nadie, e a xente que vexo é porque vexo que van acompañados ou acompañando aos seus pais ou tal, claro, que conclusión sacamos? Porque aí non había xente xoven. Que porcentaje habería? Era mínimo. Había algún? Sí, había algún. Claro, sí, tamén non sei, tamén hai xente que quere, non sei, morir, pero non é a maioría, sabes? Entonces, claro, cal é a inevitable conclusión? Pois que el rock se va a la mierda. Sí ou Sí, non? bueno, xa temos falado. Claro, eses grupos van embellecendo. Vai chegar un momento no que nos quedemos sin eses grupos dos 80, 70, 90 incluso. É o que dicimos moitas veces, que agora ese tipo de rock hoxe en día non ten éxito. Pode ter outro tipo de rock, pero Claro, ese en concreto non. cas novas xeracións, dis, non? Sí. Xa. Pero é que eu nunca o vira así tan bestia, sabes? Porque fun ver a Metallica, ou vas a un festival, ou tal, e non ves xente de moitas edades e tal, ou non sei, o sea, non sei, incluso cando fun a ver a Bruce Springsteen había xente de... Bueno, vale, claro, que ao mellor non é unha comparación... Claro, igual aí é un pouco máis mainstream, ten máis alcance, pero non sei, o sea, pareceume chocante, e claro, claro, por dado eso, o sea, a xente non se movía. Entonces, o sea, a xente moláballe, pero non se movía nadie. E bueno, en fin, di ti como foi o concerto de Scorpions en Coruña cando fuches. Bueno, a ver, nós a verdade é que foi ao aire libre, foi no Porto de Coruña, que en teoría é onde vai tocar Luis Miguel tamén cando vai a ver Pomes. Luis Vai a Miguel. diferencia. Scorpions, Luis Miguel, pero bueno. E a verdade é que estuvamos casi adiante de todo, Polo que distí, había xente de moita edad. De feito, encontrei moita xente de Rianxo, pero de bastante edad.
comparado comigo, lo, que eu xa vou para os 40, así que Bueno. é iso, o concerto a mí gustoume moito, obviamente. Bueno, solo notei, a ver, musicalmente, o sea, instrumentalmente, pareceume moi bo. Vin a Rudolf Schenker e a Matías Jabs moi ben. O sea que non parecía que os anos lle afectaran a hora de tocar. Sí que Klaus Meine, a pesar de manter ese tono que tuvo sempre, non creo nin que reduza os tonos, que estea cantando noutro tono máis baixo, ni nada, creo que está no original. Pero sí que o vexo fatigado, tocaba 3 cancións e marchaba, sabes, supoño que tamén no teu pasaría así, que houve bastantes instrumentales, cando recordemos que Scorpions non ten ningún instrumental. Ou bueno, a mellor ten un, pero non caigo ahora mismo. Entón, como que era o típico que fan un concerto normal, de que ves ti de calquer grupo, que a mellor teñen uns minutos aí que para presentar aos músicos ou así, que se luzan, pois eso pasou 4 veces no concerto. É iso, que bueno, que eu entendo, porque son fan, entendo que é normal, porque teñen a súa edad, e se xa a mí me costa pois levantar máis mañáns, a ese home en riba dun escenario cantando rock e tal, costarálle moito máis. E Un día na oficina, sí. Sí, aparte que tocaron 2 horas ou así, non me acordo ahora canto tocaron, pero bueno, por aí. Foi o verán pasado, entón eso teño aí un pouco tal. Sí, pero bueno, eu solí moi satisfeito, tocaron uns míticos temazos, algunha sorpresilla que non contaba, moi satisfeito. E fun con Ana, que Ana, bueno, é unha amiga que temos en común, por eso falo así. Que sí que lle gustaba Scorpions, de feito tiña ganas de veros, pero non é tan fan como a min e tal, e tamén lle gustou. O sea que eso. Que se vai sí. Alguén de cero a mir di, mima, que é isto? Sonaban ben, e a voz, vamos, perfecta. Pero claro, dirán, unha persona que nos conoce dirá, ostra, cada 3 cancións íbase o cantante a coller oxígeno, a mellor, pois, igual sí. Vale. A min gustaronme moito, teño que dicir. Sí, soname a algo similar. Bueno, en Londres tocaron hora e media. Pero sí, tamén pasou, a ver, claro, o rollo é, bueno, recordemos, Klaus Meine, que é o vocalista, ten 76 anos. O sea, hai nos por aí con 60 que están 1000 millóns de veces peor. Eu non o vin, o sea, non o notei desafinar nunca. Eu creo que os teñen feito polo menos no setlist que tocaron en Londres, que eu, a ver, ahora comparamos setlist, se te acordas algo, pero tamén foi así, o sea, creo que hubo 3 cancións, e despois hubo unha instrumental, sí, que tocaron a de... Como se chama, joder? Bueno, tocaron, creo que Dynamite, pero en versión instrumental... Cal era outra? Hai unha que ten un título como alemán, non? Que é instrumental. Non me acordo ahora. Bueno, da igual, pero é un pouco que distí, pero non cada 3 cancións sempre. O sea, él era como que ao principio non forzaba nada, era como moi conservador cantando, pero despois parecía como que iba mellorando, por así decirlo. E despois ao final, cantando Rock You Like a Hurricane, sí que... Porque a min ao principio sí que eu decía, hostia, baixaron as guitarras de tono ou algo. Porque a min parecíamo, por como ele estaba cantando. Non con toda seguridade, ao mellor sí que... Pero igual non baixaron. O que pasa é que hai momentos, eu non sei se ti che pasou aí, pero hai cancións que cambia a melodía. Xa, pode ser porque tamén eu creo que tantos anos tocando as mesmas cancións, aburriría e buscaránse algunha variación. Non é por eso, é porque ti estás esperando a parte alta e el non a fai. E el fai unha modificación aí na melodía para non ter... Ti dis que ao mellor modulan aí para adaptarse a... Sí. Exactamente. Pero nas primeiras, porque despois nas outras non, e claro, quero dicir, eu teño que dicir, o sea, eu creo que el cantou moi ben, para a edad que ten. Claro, a mí sorprendeme os guitarristas, porque Rudolf Schenker, por exemplo, ten 75 anos ou 74. Móvese, eu vexo moverse igual que cando ves os conciertos de Vai 30.
E parece que está nunha forma física da hostia, o sea, para a edad que ten, está todo fibrado, o tío. Xa. Está, pero sí, o cantante vai obviamente non se move moito. Vai como si, non sei, como si estuvera feito de cristal, un pouco. Pero, o sea, eso non é unha crítica, quero dicir, claro, a ver, ten unha edad. O setlist empezárono con Coming Home. Acordas, foi esa canción que empezaron en Coruña? Eu creo que empezaron con de Su. Pero é que é unha gira distinta. A súa non é a de Love at First Sing. Sí. Claro, non sei cal era, pero non Ah, era ese. vale, sí. É que, claro, nesta tocaron, o sea, do disco ese, Love at First Thing, tocaron, o disco ten 9, me parece, eles tocaron 8 das 9 cancións do disco. E despois, sí, os así míticos e tal, bueno, pero sí, o concerto moi ben, eu recomendaría a calquera ir a velos, a calquera que lle guste o hard rock, e que espabile porque non sei eu canto tempo Sí. canto tempo estarán estes homiños Veñen a aí. España outra vez, porque se alguén nos escoita van vir a España a facer 4 ou 5 concertos, creo que están en Sevilla, Madrid. Bueno, eso porque me sale anunciado seguido. Porque estes concertos organizados o Resu, entonces tamén no Instagram do Resu sale, vamos. Xa. Bueno, cales son as túas top 5 cancións de Scorpions? Home, así sin pensar, Pois xa podes empezar. diría, vamos a ver, bueno, sin mirar, seguro que se me queda algunha, si se me queda algunha poñerei na camiña conta de YouTube nos comentarios. A ver, si sabemos que que eso das cancións favoritas é casi A ver, eu unha son, utopía, porque o sea, a ver, Scorpions son un grupo que, a pesar de ser hard rock e tal, son moi baladeros, que, bueno, por outra parte, as baladas son insignia do hard rock, non? A ver, todos conocemos Still Loving You, así que Still Loving You fijo que está no top 5 meu, porque a pesar de escoitala 85.000 veces, encántame. Ora, Joker dirá, Joker é un oyente que temos, que ten un foco rojo. un foco vermello. Que di, mola máis a versión de Sonata Ártica. A verdade é que a versión de Sonata Ártica mola moitísimo. Cambia, porque convirte unha balada nunha canción cañera. E mola moito, pero bueno, é que a original é moi boa. Non sei, diríache... Eso, Still Loving You, When the Smoke is Going Down mola moito. Que esa na tocaron, por supuesto. Poñería, aínda que agora sí que reconoce como aburro algo, pero bueno, por todo o que significou para min, o sea, escoiteina moitísimo, Big City Nights, que a tocaron cando fun eu, non sei se tocaron cando... Sí, que a tocaron, sí. Vouche dicir Always Somewhere, outra canción lentilla, pero que tamén mola moito. Son prácticamente as primeiras que empecé, cas que empecé a escoitar Scorpions. E gustoume moito Send Me an Angel, unha época tal, pero agora non vou meter no meu top 5 porque non xa lle collín tirria. Esa tocaron no concerto. Send Me an Angel, non? Non sei que dicirche agora mismo. Justo, mira, por poñer outra cosa. Metes bastantes baladas. Claro, vou meter unha que tamén é lenta, pero que é bastante reciente, refírame, sacaron na fai 10 anos ou así. Dios, como se chamaba, joder. Espera, teño aquí a chuleta. Vou mirar na miña carpeta de Scorpions que teño aquí fijo. Vai dicindo ti e dixo cal é despois a canción. A ver, eu mira, non meto Still Loving You, non porque non me gusta. É que o rollo que a min de Scorpions me gustan todas. Sí, eu tamén, home, é raro que me salga unha canción. Pero sí, eu as miñas, mira, a miña balada favorita é Walking on the Edge. Non sei se te das conta de cal é. Sí, claro. Pero non me parece tampouco unha balada, pareceme, bueno, un medio tempo. Sí, é unha balada. A ver, é tan balada como Still Loving You, eu vexo a balada. A ver, Send Me an Angel é super balada, de feito, sí. Quitas a batería tamén vai ben, sabes? Pero sí, porque ademais non sei por qué, ten ademais tamén hai un arranxo como de guitarras que me parece moi
inusual que cando escoitas así con cascos notas tamén moito que é, o sea, para dun lado, empeza de outro, non sei como explicalo, pero esa é a miña balada favorita deles. Bueno, despois tamén Rhythm of Love, A me gusta a versión da acústica, pero... é que de feito teño aquí para poñer un cacho, porque Venga. o estar en directo igual non temos moito problema de copyright. Non mencionemos ese tema. E despois, home, teño que incluir Rock You Like a Hurricane, que obviamente é o tema insignia, pero a versión ca filarmónica, que eso é crema. Tamén a ver se poñemos un cacho deso. Entón, que levo 3, non? Sí. Despois gusta moito Don't Stop at the Top, porque é a primeira do disco Savage Amusement. Ese é o primeiro disco que escoitei de Scorpions. Bueno, en realidad, casete. Escoitero en casete. Por primeira vez. E despois, pues, de última... A mí gusta moito Dynamite. Sí, a mí Dynamite tamén me gusta bastante. Ou Blackout tamén, unha destas. Que, bueno, Blackout tamén o tocaron no concerto. Bueno, sí, esas, sí, supoño que esas serían o meu top 5, pero do disco Savage Amusement, se chiva a verdad calquera. É que, claro, non sei. O meu top 5 é que non sei. Pero bueno, desde logo o meu disco sería ese. Queres que poñamos... Sí, vou acabar o meu top, que xa teño. Vale, a canción a que me refería é do 2007, o sea, casi 20 anos. Pero bueno, non é das clásicas, que é do disco Humanity Hour. É a canción Humanity, que me gusta moito. Pero vou quitar, porque agora acabo de ver, claro, a ver, tal, xa... A ver, a lista vin unha que me gusta máis que Always Somewhere, entón quito Always Somewhere e vou poñer No One Like You. No One Like You. Mola moito ese tema. There's no one like you. É que as cancións así que van... Claro, que teñen dinámicas. Sí, correcto. Dinámicas. Dalle aí, dalle aí. Doulle. Vale, así de repente. Bueno, non, porque pensei que ibas a poñela xa. Sí, vou poñela. O que pasa é que dame un segundo. Pois eso, vou a compartir aquí con todos e todas vos pois Rock You Like a Hurricane, pero que Orquesta Sinfónica de Berlín, que isto creo que foi, se non me equivoco, porque en Alemania cando foi a Expo, bueno, sei que fixeron isto daquela, non? Eu creo que fora así a historia. Ou fora Expo de... Si, eu creo que sí, non? Que fora a Expo lá ou algo así, entonces, bueno, xa me corregirá alguén nos comentarios. Pero eso, a ver, para os que non a coñecedes, a ver que vos parece. Rock you like a
Las easy cages, kids don't breathe loose. Just have to make it with someone I choose. The night is calling. Bueno, pois eso, a min pareceme super épica. A min me encanta. Mas aí xa tiña 60 e pico de anos, Non sei que... Cuidado, Joder, pois... que non A ver, digo, eu reconozo que Rock You Like a Hurricane me aburreu xa fai bastantes anos. Pero é, Bueno, é que é inevitable. Sí. É inevitable, porque claro, é como Highway to Hell, e cousas así. Claro, que sí. é xa, pero claro, no momento en que tal... A ver, eu cando me aburriu e despois descubrí esta versión, foi como, hostia. Sí, isto é un aire fresco. Claro. E bueno, despois, para poñer algo porque este igual, claro, isto desde logo, eu creo que hai o mellor, bueno, moita xente, se os fans de Scorpions no, pero o acústico este, o directo que é en Lisboa, vou poñer un cacho de Rhythm of Love, porque ademais creo moi chula. Claro, que teñes aquí porque obviamente eu non sabía que top 5 ibas a decir ti, entonces escollín dúas do meu top 5. Xa claro, normal. Entón, que bueno, nos esta tocábamos nos bares, non? Sí. Esta versión. Sí, mas esa versión, mima, incluiría no top 5 cos ollos cerrados, porque esa versión en concreto, a canción de estudio en cambio non me gusta. Ou, bueno, A mí sí. Para min das menos me gusta. A mí sí. A ver, é moi... A ver, Cambia moito dun a outro. puro hard rock, pero sí. Thank you. De feito, encántamo solo desta canción. This next song is... It's a song from way back from the 80s. I think it's from an album called Savage Amusement. Isn't it true, Rudy? Savage Amusement, right? And this one's called Rhythm of Love. Spend the night together. I know you want to. The magic of the moment is what I've got for you. The heartbeat of this night is made to lose control, and there is something in your eyes that's longing for some more. Let us find together the beat we're looking for. The rhythm of love keeps me dancing on the road. The rhythm of love got the groove and hits the bone. The rhythm of love is the game I'm looking for. The rhythm of love is the heartbeat of my soul. Let's reach the top together. One night we never do. Floating a shot of pleasure is what I've got for you. Why don't you close your eyes and let your feeling grow? I make you feel the taste of life until your love will flow. Let us find together the beat we're longing for. The rhythm of love keeps me dancing on the road. The rhythm of love got the groove and hits the bone. The rhythm of love is the game I'm looking for. The rhythm of love is the heartbeat of my soul. Bueno, eso, a quen lle mole que acabe escoitala na casa. Que despois ainda viña solo guitarra chachi e despois, hostia. E despois solo de batería. Que a canción original non ten, aquí había un solo de batería, acordaste? Sí. De Que, feito... por tanto, Sí, dime.
Nada, que... Espera. Que... Está Kensi aquí. Fala ti, fala ti. No, pobre Kenji, emocionouse con ver Scorpions. No, que o batería creo que faleceu ano pasado. Que bueno, este batería xa deixara Scorpions Herman fai uns anos. Rarebel, porque sí, sí. Sí. Herman Rarebel era, non? Sí. Sí, Eu xa vin que o ano pasado non era el, porque era ademais era bastante xoven o batería que había Como aí. que o ano, Bueno. o ano pasado... Pero é o batería de Motorhead. O batería de Scorpions de fai anos xa. Pois mira, non sabía, un dato que non sabía. Non sabías? Sí, o batería desde fai xa uns cuantos anos. Bueno, é que creo que ademais cadrou, o sea, Lemmy morreu. Bueno, de novo xa me corrigirá alguén nos comentarios. Eu creo que Lemmy morreu, e non sei se foron meses ou menos dun ano, el despois incorporouse a Scorpions. E mole, por certo. Sí, no directo fixo un solo de batería tamén e tal, non? A verdade é que pega ben ca banda o fulano ese. Vale, canto tempo levamos? 36 minutos. 36. Non sei porque pensaba que era máis. Sí, antes de que se me olvide. Unha cousa moi importante. O que é probablemente, non vou decir seguro, pero vou decir probablemente, o grupo peninsular ou, bueno, mellor de rock, Sons of Exodus, por supuesto. Vale. Claro, pois ese grupo vai sacar un audiolibro este mes, Bien. pronto. Que é audiolibro, pero a ver, porque ele está moi ocupado sin nos chamar para enterarme máis deste evento que é tan importante. E claro, dixeronme que, bueno, a ver, o relato é un relato do último disco, entonces dura solo 30 minutos, pero vai con música e todo, como se for unha banda sonora. E eso, que estade atentos ás redes e á página web de Sons of Exodus, porque se viene audio libro. Máis cousas. De Scorpions, hostia, quería comentar porque isto tamén é unha flipada para a xente que non o sepa. Como estamos co tema de Scorpions, ti sabes o que ten un disco que se chama Virgin Killer, non? Sí. Ti sabes como é a portada, non? Xa non me acordo. Creo que che acordaría, si superas como é. En Google está censurada, pero na Wikipedia sale. Vou a compartir aquí. Porque, hombre, non sei, igual nos cancelan, non? Pero non tería moito sentido. A ver se podo compartir isto. Bueno, obviamente os que non está escoitando non podes ver, pero vou a describir eu en un momento. Claro, isto... Bueno, xa daquela tuveron que cambiar por presións obvias, pero, claro, a día de hoxe, vamos, é imposible facer este tipo de publicación, vamos. Esta era a portada do disco. Mi madrina. Así, directamente. Ti esta portada nunca a viras? No. Pois xa ves, un grupo que é, porque non estamos falando, a mí me sorprende, porque non estamos falando de, non sei, dun grupo, que sei, transgresor en plan de provocar ou tal. Bueno, está claro que máis provocación que esa é difícil, Eu creo que debe ser das portadas de discos máis polémicas da historia do rock, Xa. Vou describir para a xente e si quen se me... Sí, describe para que a xente que nos este escoitando non vendo. A ver, a portada deste disco que chama Virgin Killer é unha nena que creo que na Wikipedia pon a edad, pero é claro, pon en inglés prepubescent, o sea,
antes de entrar na pubertad. Desnuda, sentada no chan, e no que sería a entreperna hai como un efecto de cristal roto. Bueno, non é moi sutil, non hai moito que explicar. Claro, como título do álbum é Virgin Killer, pues claro, Xa nos podemos imaginar todo. é obvio, non? Despois a seguinte portada é bastante máis aburrida, só é unha foto deles de Rudolf Schenker así. Así sin máis. Pero sí, é un álbum de 1976, me parece Sí. que é. Bueno, eu sinceramente non é un álbum que eu sei que o escoitara, pero non é un álbum que recorde especialmente con non me ten, creo que porque claro, o 76 non sei se sería o segundo ou terceiro que publicaron, antes eles ao principio facían algo un pouco psicodélico, realmente. Te acordaste? Me acordo de escoitalo contigo unha vez puxérasme cando aínda non estaba Matías Llaves, de que non estaba o irmán de Rudolf Schenker. Sí, Michael Schenker. Sí, acórdome, de feito o que pasa é que teño era totalmente distinto. Totalmente distinto. Teño aquí toda a discografía no ordenador. Sí, bueno, eso, o primer disco deles, desde logo non se parece casi nada ao que fixeron anos despois. Xa, para nada. Pero bueno, aínda así non é tan radical como o de Pantera, de facer glam rock ao que fixeron despois. Sí. Pero bueno. Pois non sei, creo que non se me escapa nada máis. Algunha curiosidade dos Escorpións estes que queres comentar? Bueno, non sei se comentamos que é un grupo alemán, pero bueno, como dixo Carlos que tiña un título en alemán, era obvio que... Ai, coño, é verdade, sí. Dijo porque, Sí, bueno. dijo como dato porque para ser alemáns, bueno, no rock é verdad que non hai tanto, claro, no pop tendemos a Estados Unidos, Reino Unido, sabes? Sí. Pero o rock e o metal son géneros que no que te podes encontrar de calquer tipo de grupos. Sí que teñen en común casi todos, salvo excepcións como Rammstein, así que cantan todos en inglés. Pero Europe, por exemplo, son suecos, depois no metal hai moitísimos grupos nórdicos, pero todos cantan en inglés. Entón, ao final, como que se universaliza moito. De feito, en España temos agora no mundo trash a Crysis e a Angelus a Patria, e os dous cantan en inglés tamén. Bueno, eso. Angelus sí que os vin, pero a Crysis non. Eu vinos, a Crysis vinos no Resu. De feito é un grupo que vai bastante ao Resu, creo que se deron a conocer ali incluso, ganaron o primeiro concurso de bandas ou algo así, pero agora creo que viven deso, creo que van a festis non só en España, creo que van por aí. E Angelus sí que fai anos que xa son conocidos, bueno, supoño que a nivel mundial, a menor escala seguramente, pero sí que son conocidos. Ou vinos de Traneros de Megadeth, cando fixeran así, era a época do Big Four, do trash, cando se volveran a mijar, digamos, Mustaine con Metallica, e fixeran unha gira aos 4 grandes, que eran Anthrax, Slayer, Megadeth e Metallica, e depois fixeran como unha gira rara, tocaban Slayer, Megadeth, e de teloneros foran Angelus, e foi a única vez que os vin, aínda que foron ao Resu, pero xusto me cadrou de non poder velos. Ou coincidir con alguén ou non estar eu nese momento no festival, non sei. Pero molanme moito. Bueno, pois deixámolo aquí entón. Deixámolo? Título do podcast. Nazis. Bueno, creo que se poñemos isto en YouTube nos censuran directamente. O algoritmo non pode reconocer esa palabra. Bueno, xa que Carlos non pode falar, falo eu. Hostia, chaval. Creo... A ver, hai alguna maneira de decir esa palabra? É que, buah. Porque son alemanes. A ver, que non se entenda mal. Eu creo que non teñen ideoloxía nazi, pero bueno. Hostia, claro que non. Tampouco quero generalizar os alemáns son nazis, no, para nada. Era, bueno, o sea, sí, realmente foi un chiste así, perdón. Non me
vanme censurar. Para o próximo podcast seguramente non este aquí. Gracias, foi un placer estar con todos vos amigos e amigas do mundo das redes. Espero que agora non veñan aquí as SS e me maten. Hostia. É que deixaste Non sin sei, palabras, cambia de tema, di algo. Vamos a poñer de título Escorpións. eses alemáns tan universales. Sobre podemos poñerlle, vale, o sea, usamos a palabra alemán, non a que empeza por N, a palabra alemán. Alemanes cariñosos. Sobre alemanes cariñosos. Sí, porque teñen moitas baladas, entón. Claro. O sobre alemanes e sus cariños. Señores alemanes de 70 años. O sea, bueno, ben en gallego. Sona un pouco como a búsqueda chunga. Señores alemanes con estas características. Seguro que si para señores alemanes o que sale en Google a continuación é beben en Mallorca. Bueno, estamos nos metendo demasiado cos alemáns. Ainda vou aquí este podcast, non creo que chegue a Alemania. Sei que se nos escoita algún bielorruso non nos vai poder escoitar, porque os vídeos non sei por qué en Bielorrusia sempre nos censuran. Porque es un país que no existe. Está Putin pa iso xa. A ver, temos un podcast. Ahora temos que empezar a ser conspiranoicos, que é o que vende. Decir barbaridades todo. Entón o título do podcast: Scorpions Illuminati. A mí me gustou de os alemanes cariñosos. Vale, pues perfecto. Pois xa está. Os alemanes Bueno, cariñosos, vale. Mackenzie, un placer enorme. Igualmente, Carlos. Veña, vémonos logo. Chao a todos e a xentiña. todas. Chao. Nico. Chao, chao.